En metade da pandemia e a pesar das dificultades de celebrar eventos culturais, en Vilagarcía naceu o Alén Metal Fest, un festival que neste 2023 regresa coa súa terceira edición para poñer o toque de heavy metal á comarca do Salnés. No evento, que se celebrará o vindeiro sábado 8, participarán grupos galegos nacionais e internacionais. Este ano, como a representación da música metal galega, temos a Sala Velatoria e Dismal, tamén unha parte de Bloodhunter tamén é de orixe galego, e despois escollemos a unha banda que leva dende os anos 90 tocando, que son Dorfman, que veñen de o País Vasco. Precisamente, Bloodhunter é o grupo que encabeza o cartel. No panorama musical do metal nacional pois está tendo moitísimo tirón, teñen a unha cantante que ten moitísimos seguidores, que é coñecida no mundo do metal como Diva Satánica, que creo que é de orixe galega. E a verdade é que estamos encantados de poder ter aquí a esta banda no festival este ano. O heavy metal internacional estará representado pola banda portuguesa Attic Demons. E este ano a nosa proposta internacional foi unha banda de heavy metal de toda a vida, como son Attic Demons, que veñen dende Portugal. E a verdade é que na última edición moita xente nos reclamaba que faltaba un pouco de heavy metal da toda a vida, non? O estilo máis puro, e por iso pois estivemos aí buscando unha banda que se nos axeitara ben aos nosos gustos e o estilo do festival. O Alén Metal Fest celebrarase no Parque da Xunqueira e a entrada é de balde. Ademais, os prezos da barra son populares para que a xente goce do heavy metal como se estivese nunha verbena.